E ao día seguinte volveu o lobo. Cando chegou o lobo, eu tíñalle un traxe á súa medida. Un traxe perfecto. Cun lazo negro. Mesmo parecía un príncipe. Maxestade. Contáronme que esa noite Lobo coñeceu a unha dama fermosísima. A dama levaba unha capa dourada. A dama e o lobo bailaron toda a noite, sen falar, só bailaron. A dama e o lobo bailaron como dous namorados, só bailaron. E cando saíu a primeira raiola de sol, a dama deulle un bico ao lobo e desapareceu. Foi como cousa de encantamento. O único que guarda o lobo daquel día é un fío dourado da capa da dama. Hai xente que di que non é certo, que lobo bailou só, que imaxinou que bailaba con alguén. Hai xente que di que é certo, que lobo bailou cunha dama toda a noite e ao amencer, por arte de maxia, desapareceu. O que si sabemos é que lobo quedou triste, moi triste. Por iso, cando escoitamos o aubido dun lobo, din que está a chorar pola súa dama. Todos os anos o lobo colle o fío dourado pon o seu traxe e agarda pola súa namorada no sitio onde desapareceu.